Acción. Corta. 1.220 euros. Abrir a semana do Entroido da choro, pero compensa. A segunda parte de Cuñado recolle a historia 2 anos despois do acontecido na primeira. Tú, por aquí? Sí. Non foi moito difícil encontraros. Igual tampouco se está tan mal solteiro, mira o que te digo. A historia de tres cullados, de tres tipos que afianzan a súa amistade. Tres tipos que se meten en líos e van a estar xuntos hasta o final. Das moitas decisións que poderían haber tomado, toman a peor. É unha situación que non supera e que vai un pouco máis alá dos límites de Cuñados 1. O ser un problema e un lío moito máis gordo no que se meten, esas maneiras de actuar de cada un disparatanse un pouco máis. Se ven por nós, Se ven por nós, que non a matamos, foi un accidente. Pero non tan forma de saber o que lle pasou á súa muller, non? Que non a matamos. Foi un accidente. O Entroido é un dos protagonistas desta segunda parte de Cuñados, o Entroido, ourensán. É a época por excelencia, ou o momento por excelencia de ser todo menos cuerdos, non? É un pouco a locura. Era un contexto perfecto para poder, digamos, ubicar unha historia como a que queríamos contar. Todo o que crees que é dun xeito non o é, e todo o que crees que non pode acontecer, acontecerá. Todavía máis desmadrada, se cabe, que a primeira. Outra volta de tuerca, non por dicilo así. Levantei as mãos! Tu não, estúpido!